Clavadiño, clavadiño. Outra cousa é que depois, por cuestións da cadea, empecemos 5 minutos máis tarde. Bueno, Ai, pero xa non hoxe ten que ver con empezamos nós. puntuais, señoras Como e ten que señores. ser. E ademais con unha xente maravillosa que nos chega dende o Borrazo, dende Cangas, un saúdo por lá. Un bico moi grande. Peix 2, que non é tan bonito. Sí, sí, ademais temos que mandar un biquiño moi grande a Nerea, que ia vir bailar tamén, pero hoxe non puido. E sabedes bueno. que o de Peix 2, ali pola zona de Borrazo, é Todo que ver. peixe doxe, peixe do día. Anda. Claro, por eso Peix 2. Peix Mira dos. ti, que curioso. Claro. Bonito, bonito. Sí, sí. Ademais, este grupo é como o viveiro, non? Que é onde crían o lugar, pois, as plantas, os peixes. Estos son as crías xa que teñen un talentazo que xa Xente están nova, xente cun nova. arte que, vamos...